meteremos nun garcilla de forno e servira para pagar a chacareira. Non é por iso pelo que te traemos aquí. É porque nós, o teu pai máis eu, queremos que se te coñeza canto antes mellor. Tal e como és, 10 veces máis inteligente que todos. Queremos hasta coñecer o mundo e que vexas como organiza serio e natural os meus compañeiros do colexio que desde mañá vamos a salir importante, Alejandro, filho. O teu pai máis eu non vemos en nós, pero nos gustamos de ti e do que chegarás a ser. Ainda que non te decates todavía, esta prova que vas a hacer hoxe é fundamental. Primeiro, porque será con esto dos teus éxitos. E segundo, porque todo o mundo mirará para nós. Entón, o teu pai máis eu saberemos que fixemos todo o que teníamos que facer e quedaremos de novo tranquilos. Entendes o que quero dicir? Bueno, agora vou fazer a aspirina que vexo que me nervioso. Confiamos en ti, Alejandro, non nos falles. Guapo, guapísimo, Dios. En canto consigas facer a nós desta manita garabato, vas ser o neno máis elegante e o que mellor o fará. Ti non te preocupes, sé natural. Falla que te enseñamos na casa. Os meus compañeros do colexio, no recreo, ríense de mí. Quítame a merenda e tíranme do pelo. Esa frase final, cando di sobre... Pero sabes unha cousa? A min dame igual. Es que facer o xesto de dame igual, como se dixese, me da igual. Estou moi nerviosa, Alejandro, o sea, estou moi nerviosa, Oriol, de verdade. É que... Ti, tranquilo, ti, sé natural. Tranquilo, de verdade, fala moi ben. Vas a sair, vas a escoller, porque vas ser o neno máis guapo, mellor peteado, e sempre o agarrado. É a única condición que porei. Penso que como nai, como non dereito, non é así. Agora vai estar moi gratuito que lle regalei a teu pai, pero unha cabeza que pediu o divorcio. Agora eu tamén ando espantosa, pero no momento, non sei, non veio un nada aí no mundo. Pensei que sería máis original que os anteriores. Pero unha cabeza e non volví a saber nada máis dele. Sereche divinamente, meu fillo. De verdade, eu confío en ti. Ti somente que se recordar a coreografía o que practicamos durante todo o día. Os meus compañeros do colexio, no recreo, rinse de mí. Quítame a merenda e tíranme do pelo. E o xesto do pelo que se me foi do pelo. Do pelo. Este anuncio reproducirase 3 veces ao día durante por lo menos medio ano. Mediodía, tarde e noite. E que somente pensar que felicidade, Oriol, non pensas o mesmo. É bonito que un pai non queira ver a seu fillo? Non, non é bonito. Pero agora sí que se vai a ver. Mediodía, tarde e noite, durante medio ano como un mínimo. Toma, a pouca. Quitas mocos, Javier. Javier Casamillana Johnson. Nunca hemos sido tanto, pero en plan precisos, seguros, arcoíris. Fixo moi ben. Sí, moi ben, sí. Sí, pero un pouco exagerado. Si, non se entendía cando falaba. É moi tímido, é seu filho. Non miraba nunca a cámara. E tampouco. É certo. Sí, que non teño que dicir sobre quítame a merenda e tíranme do pelo. Esa frase, xa non é esa. Sí, tampouco dixo e pícame do pelo. Pícame do pelo. Sí. O pelo non se pica, non? Fixo moito mellor do que o agardaba. Ah, sí, De verdade. o seu fillo tuvo máis pertiño. Non, señora. Ah, Non. pois, a verdade que non. Pois iso. Oriol Carmona Méndez. Los compañeros do colexio no recreo ríense de mí. Quítame a merenda e tíranme do pelo. Pero, sabedes unha cousa? A mí, dame de comer, porque eu teño o futuro... o
Este é o futuro. O futuro asegurado non me decoramos a corda. Eu teño o futuro asegurado. Non caer demasiado cedo para facer un plan de pensión con seguros arcoíris. Bravo, bravo, bravo! Xa temos un plan, xa temos. Ai, guapísimo con garabatas. Ti tiraches unha garabata na cabeza, pero eu devolvo con rapaz incluído, desgraciado. Patético. Fixo moi ben. Gustoulle? Moi bien. A coreografía? Espectacular. Sí. Quítame a merenda e tírame do pelo. O pobre nene se me lleva aquí a quedar calvo. Porca invexa. Alejandro Gómez de Perellada. Meus compañeros do colexio no recreo rinse de mí, quitarme a merenda e tirarme do pelo. Pero sabedes unha cousa, a mí tanto me ten, porque eu teño futuro asegurado e eles non. Nunca é demasiado cedo para facer un plan de pensión con seguros arcoíris. Pois a min pareceu un pouco soso. Felicidades. É 10 veces máis inteligente que os seus profesores. Xa se lle nota. Nos confiamos moito nele. Si é que se lle entendía todo. Os meus compañeiros do colexio, o pobre rapaz se me lleva aquí a quedar sen pilas. Ordinario. Señora, Sabedes como son as actriz? é serio? É verdade? Por desgracia, o meu fillo non sei home. Que pena, non? Xa vos digo. Que pena que non poida mañar por os dous fillos. Si, van ter que eliminar a un. É unha mágoa, porque xa son as casas amigas, non? Sí, me gusta tomar un café con un pequeno. Quero que saiba que ainda me gaña o seu fillo eu tomarei mo ben. Queremos tomar algo con principio. A empresa de seguros arcoíris elixiu o neno Javier Casanellana Johnson.